É unha das explotacións de agricultura ecolóxica da nosa provincia, un sector en Auxé que no último ano crece un 8,22% a superficie. Produtos de calidade que cada vez teñen máis demanda, pero que son máis caros que os da agricultura convencional. O motivo? A xestión tanto da alimentación dos animais como da fertilización do solo. Se a agricultura ecológica é, por dicir algo, un 20% máis cara, podamos baixar ese 20% ou mellor a un 10%, porque eh, todos estamos completamente seguros de que que unha boa xestión, tanto na alimentación como neste caso o abonado, eh, simplemente cas técnicas que, que nos van a, a enseñar desde a universidade e coa forma de racionalizar esos abonados, pues, podamos conseguir unha, unha agricultura, xa digo, ecológica máis barata. Este é precisamente un dos obxectivos do Obradoiro sobre xestión de fertilidade na agricultura ecolóxica que se celebrará a semana que ven no Ibader e na Escola Superior Politécnica promovido pola Deputación e a Universidade de Santiago. Eso pues, leva a unha necesidade de formación dos agricultores, dos técnicos, moito máis importante da que, da que necesita mellor un agricultor convencional. ¿no? Sobre todo, tendo en conta que a, a fertilización é un dos costes máis importantes da, da produción agrícola no Obradoiro afondarase no coñecemento sobre as características do solo ou a planificación do abono, lle que na agricultura ecolóxica a fertilización vai máis aló. A agricultura ecolóxica eh, entende a, a fertilidade do solo como eh, a comprensión dun solo como medio vivo, eh, pretende pois mantener a capacidade productiva en base a ter un solo edáfico, un medio edáfico, pois vivo e activo. No? Esta actividade financiada íntegramente polo organismo provincial súmase a da Deputación a prol do sector ecolóxico, como o programa Formate en Verde, que xa supuso a creación de 21 novas empresas. Pero hai máis. O campus de emprendemento sostible, que asesorou pois, a 120 emprendedores lucenses en eh, nos temas pues, medioambientales, en temas eh, pues, tamén agrarios para pues, o emprendemento e para afianzar pues, iniciativas que despois se poidan desenvolver, como tamén eh, potenciou a Granxa de Valador, a primeira escola pública e gratuita en Galicia de Horticultura Ecolóxica. As xonadas están dirixidas a técnicos, profesionais e estudantes do sector. Hai 50 prazas. Os interesados poden inscribirse a través do correo chamando os números de teléfono que aparecen na pantalla.